sin plans para a Semana Santa? A verdade é que non teño nada. Podes facer unha maratón dunha serie. Maratón, eu todo que sei a correr. Non, home, non, estás deitado e disfrutas dunha serie. Isto xa me gusta. Vouche dar unha pista. 600 millóns de visualizacións. Buah, pratos combinados. Non, esa non é. Ten millóns de seguidores en redes sociais. Paco Lodeiro. Máis seguidores que ele non ten ninguén. Non, máis ainda. Stranger Things. Non, home, non. Está disponible en máis de 175 países. E hai tantos países. Eu creo que repetiron Portugal. Foi recoñecida como a produción en streaming máis traducida da historia. Buah, eso foi Xogo de Tronos seguro. Non das unha. É a serie Os Elixidos. Ah, xa sei cal é. Esta era que Jesús de Nazaret e os apóstoles son a fato de cachondos. Son guapísimos. Ten todo bonito porque ten o drama, a historia, a emoción, pero aparte hai moitísimos guapos, o sea, é a mestura perfecta. Xa teño claro, Porque a xente guapa chama a pavela. Mira, Eddie, non podes quitar a vista. E ainda por riba está doblado ao galego. Que bonito que son estas doblaxes en galego. Botes analizar, miñoca. Vai rañar a raparigo. Cuiño, ui. Pois a min encanta en Semana Santa ver estas películas históricas. A ver, pois o sábado á tarde tes Sansón e Dalila. E o domingo pola tarde tes a de Barrabás. Prefiero Samsón. En unha cañetiña se está a tarde feita. Creo que estás falando de outro Sansón. Esta Semana Santa, na Televisión de Galicia e na galega.gal. Non me lo perdades.